Aquí temos preparado un circuito en serie, que como vedes é a pila, un cable que vai a un dos polos do portalámparas e sae polo outro, este vai a outro dos parafusos do portalámparas e sae polo outro, e aquí hai este outro cable que volve a conectar coa pila. Entón, primeiro imos ver o que ocorrería se isto fose un circuito sinxelo, é dicir, se lle sacamos esta parte. O que ocorrería sería que alá... Oix, que se me saiu o cable. A lámpada primeira acenderíase con esta intensidade. Pero agora, imos ver que ocorre se montamos o circuito en serie, como temos. Vemos que as dúas lámpadas acéndesen con moitísima menos intensidade que se houbera unha soa lámpada. E por que é isto? Porque a pila nos proporciona unha intensidade determinada para o noso circuito. E claro, esta intensidade repartida entre as dúas lámpadas que hai, pois fai que as lámpadas iluminen a metade do que iluminaría unha lámpada soa. Agora imos probar outra cousa, imos facer exactamente o mesmo, como está agora, e sacamos unha bombilla, a ver que pasa. Como vedes, apágase. E agora acéndese. E isto pasa porque polo cable van os electróns. E co circuito encendido os electróns pasan por unha lámpada e pasan pola outra lámpada e volven. Pero se sacamos unha bombilla, aquí hai un oco polo que non poden pasar os electróns. Por eso se apagan as dúas lámpadas.